Vídeo 4. Conectores e cables. Os cables que imos empregar na nosa radio escolar veñen determinados polo seu tipo de conector. Todos os conectores poden ser femia ou macho. Como podedes ver na imaxe, tan só necesitaremos 4 tipos de cable. Imos velos en detalle. Comenzamos co cable de micrófono, tamén chamado Canon ou XLR. A parte macho, a que temos na man esquerda, será a que enchufemos na mesa de mesturas, tal e como veremos no vídeo 6 sobre a montaxe da radio. A parte femia será a que se enchufe no micrófono, como podemos apreciar na imaxe en pantalla. Estes cables poden ser de distintas cores. É recomendable que o micrófono sexa da mesma cor que o cable, non só por estética, senón tamén para que dende a mesa resulten máis doados de identificar. Nos seguintes tipos de cable imos atoparnos con conectores de tipo jack. Os jack estéreo, como vedes na imaxe, teñen dúas pequenas gomas negras, mentras que os jack mono só teñen unha. Por outra banda, o conector máis pequeno da imaxe denomínase mini jack, que neste caso é estéreo. O cable en imaxe é un cable de audio mini jack estéreo cunha terminación en 2 jacks mono. Empregarémolo, como iredes vendo, para conectar música dende a saída de auriculares do noso ordenador a unha canle de audio na mesa de mesturas. En terceiro lugar, debemos coñecer o cable Y, composto por un jack estéreo macho e dúas terminacións jack estéreo femia. A parte macho conectarémolo á saída de auriculares FONS da nosa mesa de mesturas. Nos conectores femia enchufaremos por unha banda os auriculares da persoa que este na mesa e por outra o noso cuarto cable, o jack estéreo. Este cable irá conectado ao distribuidor de auriculares que explicaremos no seguinte vídeo. Todas as conexións que hai que realizar con estes 4 tipos de cables explicaránse máis en detalle no vídeo 6, que se refire ao montaxe da radio escolar.